Como chova, ímonos apañar coma pitos. E iso que xa nos avisou ben a muller. Meu pai, eu teño fame e frío. Case que tiña razón a túa nai. Ben nos dixo que hoxe non saíramos de casa, que se estaba a poñer moi mal tempo. Meu pai, eu teño fame e frío. Vai calando xa, neniño. Xa non che mandei vir comigo. Xa me avisou ben avisado a túa nai. Non o leves contigo, non o leves contigo. Pero é rapaz, eu quero ir, eu quero ir. Ou te calas ou te deixo aquí. Pero é certo, teño fame e frío. O renegado sexa o demo dos infernos. Este rapaz é como quen ten un grao no cu. Teño fame e frío. Contigo, ás veces, era mellor estar xordo como unha parede. Este rapaz é desesperante. Boas tardes, home. Que anda a facer por aquí a estas horas? Non ve que se vai facer de noite pecha? Se soubese vostede os perigos que corren andando por aquí de noite. Señor, axúdenos, que debemos andar perdidos. Eu teño moita fame e moito frío, sabe? Debemos de estar moi lonxe da nosa casa e teremos que buscar un lugar onde pasar a noite. Pois de día xa non nos dará tempo a volver. Pois téñeno claro, non sei se alguén lles botará unha man cos tempos que corren por estes lugares e aínda menos tendo mozas na casa como ten este e máis eu. Eso. Non nos vai pasar como lle pasou ao tío Benito, cando colleu ese que viña a traballar na canteira, como el dicía. Aos 3 días, nin canteira, nin calceira, nin pulseira e colares de ouro, nin filla. E hasta logo, Lucas. Non se volveu saber nada dele. Pero mire vostede, ve aquel fume alá lonxe entre os árbores. Hai unha casiña donde viven os velliños que, aunque sean pobres, son de moi boa xentiña. Ai, si, imos alá, papaiño. Boas noites e graciñas. Alá, neno, imos alá. Cazadores deste bosque, tede coidado cos lobos, que comen poucas ovellas e ándanvos moi famentos. Tede coidado cos lobos, que con isto das vacas todas están todos a dieta e seica son moi perigosos. Tede coidado cos lobos, que cando a boca ten fame non atopa pan moi duro. Aquí veñen os máis traballadores de toda a comarca valdeorresa. Traballan polo día e pola noite, levantando e baixando xarras, copas e botellas. Viva o viño, meus amigos, que a vós non vos mata a auga. Están borrachos. Asturias, terra querida, Asturias dos meus amores, Asturias, terra, somos los mellores, somos los máis fortes, somos los que máis bebemos de todo Vilanova. Ai, parece que me vai dando voltas todo ao redor. Estou mareado. Como cando fun a Ponferrada por aquela carretera que tiña tantas curvas. Non, home, que vas a estar mareado? Eso será que ao mellor estás aveciñando un terremoto deses. Agora heiche moito. Párate aí, non te movas, vexo fantasmas ou hai alguén aí? Agora mesmo xa veremos. Que anda por aí? Somos nós, xente de ben. Andamos perdidos e buscamos unha casa que nos poida acoller para esta noite. Pois a bo sitio van pedir axuda. Non puideron atopar a ninguén que os aconselle mellor. Verdade, compañeiriño de traballo? Anda, imos andando que non sei se daremos chegado a casa. Por certo, por onde queda a nosa casa? Non sei se hoxe levaremos coa maza nas costas co máis xenio que ten a miña muller, porque di caldo e folgasán. Asturias.